Uns 14 establecementos hostaleiros participarán no Chan Tapas 2014. A nova edición do concurso de tapas de chantada impulsada polos hostaleiros do municipio e a Asociación de Empresarios desenvolverase en 9 xornadas distribuídas en 3 fins de semana. O certame, que busca incentivar a actividade na vila e en especial en bares e restaurantes, arrancará a vindeira fin de semana, a do 14, 15 e 16 de novembro, e continuará durante os días seguintes. Os cociñeiros competirán en 2 categorías, a tapa tradicional e a innovadora, e o xurado será novamente a clientela que votará a mellor tapa. Todos podemos formar parte dese xurado popular, para o que teremos que probar 10 tapas como mínimo, consumo que se comprobará a través do pasaporte do concurso. Como novidade, todos os establecementos ofrecerán este ano unha cervexa artesá galega ao prezo de 2,50 €. Ademais dos habituais sorteos de diferentes produtos entre os participantes, haberá outro paralelo, xa que cada establecemento repartirá rifas para optar a diversos premios como produtos ou vales para consumicións.